Bueno, bo día a todas e a todos. Imos dar comenzo, benvidos, por suposto, a esta xornada de investigación e desenvolvemento para a auga, o ambiente e as persoas. Acompáñame neste acto de apertura a Concelleira de Medio Ambiente do Concello da Coruña, Yolla Neira. Moitas grazas, Yolla. O director de Augas de Galicia, Roi Fernández Añón, tamén aquí presente, e a subdirectora do CICA, María Isabel González Siso. Doulle a palabra en primeiro lugar precisamente a María Isabel. Bo día, é unha satisfacción para o CICA poder acoller esta xornada, unha oportunidade para mirar a auga desde todas as súas dimensións, como recurso natural, como infraestructura urbana e como parte esencial da nosa calidade de vida. O CICA é un espazo onde disciplinas moi distintas atopan un punto en común. Biólogos, químicos, médicos, especialistas en saúde ambiental. Todos traballamos codo con codo porque sabemos que os grandes retos non se resolven desde unha soa perspectiva. Esa é a nosa base, a interdisciplinariedade. Os proxectos que impulsa a cátedra, o seguimento da calidade da auga desde a súa orixe, o control da auga distribuída ou as liñas de digitalización e modernización, son un bo exemplo de algo que compartimos profundamente dende o CICA. A convicción de que coidar a auga é coidar a saúde dos ecosistemas e das persoas. É, en definitiva, unha visión One Health, unha saúde, aplicada a un recurso que o conecta todo. One Health, esa idea de que a saúde humana, a saúde animal e a saúde do medio ambiente son inseparables, é o leitmotiv dos nosos grupos de investigación. Vémolo nos estudos sobre contaminantes emerxentes, nos traballos sobre resistencia antimicrobiana, no seguimento da biodiversidade mariña e terrestre ou nas análisis que axudan a predicir riscos para a saúde pública. E vémolo, sobre todo, na maneira en que colaboramos entre equipos para xerar coñecemento útil e aplicable. Por iso, acoller Inagua no CICA non é só un prazer, é tamén unha forma de reforzar unha mensaxe que ambas as institucións, a Cátedra de Malsa e o CICA, dentro da universidade compartimos. A xestión sostible da auga non é únicamente unha cuestión técnica, é un desafío social. Precisa investigación, pero tamén educación ambiental, participación da cidadanía e un compromiso firme das institucións. E proxectos como Coagua, as liñas de investigación da cátedra e este encontro son bons exemplos de como avanzar xuntos. Vivimos un momento no que o clima cambia, as cidades medran e a presión sobre os recursos aumenta. Espazos como este, onde nos detemos a pensar, dialogar e propoñer, son máis importantes que nunca. Agardo que a xornada de hoxe nos deixe novas ideas, futuras colaboracións e, sobre todo, unha visión máis ampla do papel que xoga a auga no noso benestar e no futuro das nosas cidades. Benvidos. Grazas, Isabel. Escoitaseme ben, verdad? Ten agora a palabra Roi Fernández Añón, o director de Augas de Galicia. Moi bons días a todos. Non te preocupes, el micrófono no... Vale. Solamente el micrófono para la grabación. De acuerdo. O sea, voz Amplia. Bueno, moitas gracias pola invitación. Para nós é un placer poder estar aquí, porque consideramos que é imprescindible ter unha cultura da auga xa como sociedade desenvolta. Como vedes e como decía a anterior compañeira, todo está a cambiar e está a cambiar con moita intensidade. Entonces, esa cultura da auga que tiñamos de moito recurso e de moito recurso disponible en cada momento está a cambiar tamén con esa intensidade e nos temos que adaptar. Co cal é importante que traballemos xuntos para poder ter conocemento do que temos entre mans, nos formemos e, sobre todo, traslademos ese concepto cultural novo da auga, que xa non é casi o que tiñamos na cabeza hai tempo. Para Augas de Galicia, para o Goberno de Galicia, é importante que haxa lugares de encontro como estes, que traballan continuamente para poder ter en conxunción precisamente tanta parte de estudo, o que fai a universidade, como o que acaba chegando ao territorio, a través das administracións e a través das
das empresas privadas. Non nos podemos quedar con ese cliché que tiñamos de antes, nin co que vivimos cada día. Non? Dende Augas de Galicia estamos todos os días traballando cuns conceptos moi concretos e pensamos que o que nós temos na cabeza chega a cada un de nós, a cidadanía, e eu creo que non acaba de ser así. E o mismo enfiando un pouco coa temática que temos hoxe, coa muller dentro da auga. Non? Eu que son de formación enxeñeiro de camiños e convivín con moitas compañeiras que están en moitos ámbitos, moitas veces me quedo coa idea que teño na cabeza, que en realidade estábamos traballando de maneira igual e chegando a moitas oportunidades. Cando cambias un pouco a perspectiva, ves que ao final sigue a ser moito máis complicado, non? E a pesar de ser, como decía onte nunha poñencia tamén unha persoa, o 50% do mundo, para poder chegar a ese 50% de representatividade, pois aí fan falla moitos máis esforzos. Entón estou a mesturar un pouco o que é a muller e o tema da auga, porque eu creo que, ainda que cada un teñamos na cabeza cal é a forma de participar, creo que temos que intentar facer que chegue a todo o resto que a veces non acaba de concibir de igual xeito. E para eso, o que se fai nesta cátedra é básico. E o que se fai noutros espazos de convivencia moi importante. Desde Augas de Galicia empezamos o ano pasado coa Escola de Auga, ainda está a nivel moi incipiente, e un concepto que naceu para a formación dos concellos e da xente que ten, dos profesionais que teñen capacidade e implicación nun sector tan básico como a auga. Ese era o xerme inicial, pero quixemos que fose crecendo cada vez máis para que se converta nun espacio no que esa pluralidade que temos e que creo que é o único que nos vai acabar definindo como de verdade unha sociedade madura, teña que ir xerminando para evitar esos hándicaps que hai de que as cousas non custan, de que as cousas se convirten en ferramentas a veces de confrontación. Eu creo que, por rematar, temos que conseguir entre todos que algo tan básico, e aquí falamos da auga, e hoxe, ademais, dende unha perspectiva de xénero, se convirta nalgo moito máis natural para todos nós. Moitas gracias e espero que aproveitedes estas xornadas. Ten agora a palabra a concelleira de Medio Ambiente do Concello da Coruña, Joia Neira. Pues muchísimas gracias, queridísimo rector. Gracias por hacernos partícipes de una actividad como esta. Y bueno, a todo el equipo del CICA, en este caso en la persona de Isabel, y también al director de Aguas de Galicia. Lo comentaban quienes me precedían en el uso de la palabra y lo comentaban bien. Este tipo de jornadas sirven fundamentalmente para pararnos a reflexionar y para que quienes tenéis el conocimiento científico nos iluminéis a quienes ocupamos puestos de responsabilidad en las administraciones públicas. Al final, las administraciones públicas, y en este caso los ayuntamientos, que somos los que tenemos mayor presión a la hora de dar respuestas inmediatas a los problemas de los ciudadanos, siempre se dice, ¿no?, que para pasar por determinados puestos de responsabilidad política se debería antes ser, ya no digo alcalde, yo creo que concejal de un municipio, y a poder ser de los pequeños, que es donde tienen seguramente menos recursos y muchísima más presión ciudadana a la hora de resolver. En el día a día nos matan, y nos matan fundamentalmente los retos. Una normativa europea en materia medioambiental que cada vez es más difícil a la hora de poder poner en marcha determinadas políticas a las que estamos obligados, pero para las que no tenemos en muchas ocasiones todos los recursos. Y sobre todo, lo decía Roy, lo decía bien, el tema de la educación medioambiental. Aquí vamos a hablar del agua. El agua, ese bien tan escaso, a pesar de que en Galicia, en esta esquina de España, y a pesar de todo el cambio climático, todavía la tenemos, pero que no deja de ser un elemento que tiene que ser cuidado y que tiene que venir a través de políticas de educación medioambiental. Y ahí tenemos que estar nosotros, de la colaboración de quienes sabéis, y sabéis mucho más que nosotros, que es seguramente el conocimiento científico que deriva de la universidad. Y en eso tenemos que estar todos, tenemos que estar los vecinos, tiene que estar el mundo de la empresa. Nos acompaña Coca-Cola, que es un ejemplo de lo que tiene que ser en muchas ocasiones esas políticas de sostenibilidad
sostenibilidad no solamente medioambiental, también social, pero también el agua es un elemento fundamental en nuestra cultura popular porque está ahí Estrella Galicia y en tantas y tantas y tantas cosas. Y nosotros tenemos que enfrentarnos a retos. En el año 2027 va a estar el tema de los microcontaminantes en el agua. Tenemos que ir afrontando las políticas que nos permitan avanzar en eso para no quedarnos, bueno, pues a la cola en el cumplimiento no solo de nuestras obligaciones legales, sino de lo que tiene que ser la obligación de cualquier representante público, que es hacer de la sostenibilidad un derecho y además una obligación para los ciudadanos. Por nuestra parte, y a través de la cátedra EMALSA de la empresa municipal de aguas, toda nuestra colaboración y desde luego la mano tendida para aprender de todas esas iniciativas. Y después decía Roy una cuestión y era la perspectiva de género, y yo no voy a abrir ese melón porque ese melón daría para mucho, pero sí quiero reconocer el trabajo de la universidad en ese sentido, esa mano que en muchas ocasiones tiende no solamente al Ayuntamiento de A Coruña, también a la Diputación Provincial de A Coruña, pues para ir creando ese gusanillo, sobre todo las niñas, que son las que tienen que empezar a ser también referentes en las carreras científicas y las que desde luego pueden acabar al día de mañana también dándonos esa perspectiva de la mitad del mundo. No voy a decir que seamos más resolutivas, pero seguramente tenemos una mejor gestión del tiempo por lo que es nuestra vida y nuestro día a día, y por lo tanto tenemos todavía muchísimo que aportar. Gracias por hacer espacios como este, gracias por poner la luz sobre lo que en muchas ocasiones nadie pone o no se pone seguramente de la manera más indicada para captar la atención, y la mano tendida de la Administración municipal, del Gobierno municipal, para seguir avanzando juntos. Así que feliz jornada y muchísimas gracias. Bueno, moitas grazas aos tres polas intervencións. Bo día de novo a todos e a todas. Permitídeme que teño a Jorxe un pouquiño perxudicada estes días e vou beber un groliño de auga, que é do que trata a xornada de hoxe. Bueno, concelleira, director de Augas de Galicia, subdirectora do CICA. É unha honra para min estar hoxe aquí dándovos a benvida a todos e a todas, as persoas que estades tamén e os poñentes. Nesta xornada Inaua foi como se deu en abreviar 2025, organizada pola Cátedra EMALSA da Universidade da Coruña, EMALSA UDC, que hoxe nos convoca para reflexionar sobre un dos bens máis preciados, a auga. Non só como recurso, senón como elemento vital que sustenta a vida e os ecosistemas. Vivimos nun tempo en que os retos ambientais exixen respostas audaces. Desde a Universidade da Coruña asumimos esta responsabilidade con firmeza, impulsando proxectos que integran ciencia, innovación e compromiso social. O marco do DUSA, que guía esta iniciativa, propón un cambio de paradigma: xestionar a auga con sensibilidade urbana, visión sistémica e perspectiva humana. A xornada de hoxe é un exemplo de colaboración entre institucións, empresas e comunidade científica. Presentaremos liñas de investigación que abordan cuestións clave para o futuro, desde a optimización do ciclo da auga ata as solucións sostibles para as cidades. Ademais, teremos ocasión de escoitar ideas novedosas do Elevator Pitch e participar nun diálogo enriquecedor sobre o papel das mulleres na xestión da auga que antes se falaba. Quero expresar o meu agradecemento a EMALSA pola súa aposta decidida pola innovación e a sustentabilidade, as autoridades presentes pola súa implicación e as institucións que participan na cátedra e na propia EMALSA, como o Concello da Coruña, que fan posible este ecosistema de coñecemento compartido. Un recoñecemento especial tamén ao director da cátedra, aquí presente, e tamén ao director responsable de I+D de EMALSA, Ricardo Vázquez, e tamén aos que foron directores da cátedra con anterioridade. Temos aquí presente precisamente a Moisés Canle, o que actualmente é o vicerreitor, e no seu momento tamén director, e tamén Joaquín, que me gustaría mencionar, porque é un traballo xa de anos, de bastantes anos. E grazas polo liderado desta investigación aplicada e tamén a todos os poñentes e profesorado, PDI, implicado nesta cátedra, en particular nesta xornada. Remato cunha invitación para que esta xornada sexa semente de novos proxectos e alianzas para garantir un futuro máis sostible.
porque a auga únenos, ensínanos e conéctanos coa vida. Moito éxito nesta xornada e moitas grazas.